Penso que a veces en este tipo de xuntanzas, con una intervención de un minuto, uns poden interpretar unhas cousas que ao mellor o que as plantexou non quería dicir. Eu cando digo que este é un proxecto que nace dunha forma plural, a ver que procedemos de distintas opcións, uns dun xeito, outros de outro, etc., etc., pero é que hai un sentimento que é común para todos nós, que é a galeidade. Non vou a falar de Castelao, de Ramón Piñeiro, de Isaac Díaz Pardo, tamén están aí. E cando eu digo que non son nacionalista, non xeito, digamos, de patria, porque a mí a música militar tampouco me sabe levantar, pero sí que este é un centro operativo para traballar todos nós en conxunto. Unha das cuestións que se está no ambiente, porque é normal, porque estamos comenzando, este é un manantial que vai a ter un recorrido en ese río, que vai encontrar dificultades, pero que vamos ir a desembocar un mar, pero que outros ríos tamén poden ir a desembocar ese mar. O que sí está claro é que cando eu plantexei que non me gusta aparecer como un apéndice, porque estou agora nacendo, teño que dicirle á sociedade, ao conxunto do povo, que hai algo máis que todo eso, que nos pretendemos unhas novas formas de traballo que non teñen nada que ver coas formas clásicas dos partidos clásicos, porque todos, chámense de unha maneira ou de outra, todos eran guías. Igual que sea Partido Comunista ou no Partido Socialdemócrata de non sei que, pero ao final son os que guiaban. Temos que forzar a nosa imaginación, buscar novas formas de traballo, etc. Pero un dos elementos fundamentais neste nacemento é a política de alianza. A política de alianzas me refiro, non me gustará traballar conxuntamente cos irmandiños ou con outras forzas políticas como ser nacionalista, tal, pero que fita, vamos ter que ir ao Parlamento ou a outro tipo de movilizacións, etc. Oxe, non solamente na sociedade se dan certas situacións. Hai novas cousas que xurden desde fai poucos anos, que é o ecologismo, tal, pero tamén están convivindo con outras situacións, por exemplo, as movilizacións do naval, que poden hundir unha cidade, unha comarca, ou dúas cidades, Vigo, Ferrol, etc. E temos que ter presencia tamén coa clase traballadora, non solamente coa mediana pequena burguesía, que tamén están a desaparecer. Non me prolonga. Non hai palabras, sempre, non hai máis palabras. Digo que deberíamos pasar o... Quizás, non? Hai outras cuestións e apais algunhas que se suscitaron agora que non que ver con o seguinte punto. Entón podemos entrar na parte de sumando sinerxas a Alianza Nacional e as redes, non? Non marcamos o programa. Eu fixe unha proposta, non sei se é posible traballar adiante. Incluindo isto das presentacións comarcales, non en clave de constituir algo fechado, sino grupos de apoio que vayan configurando isto. Podíamos traballar hasta o 14 de abril, paralelamente. Logo veremos que comisión, non? Pero unha paralelamente ao traballo dese encontro que estaba encargándose esa COVE, e outra que se encargue da máis organización, de ir aos comarcas, a presentar o proxecto e tal, e despois abrir un segundo período hasta o 26 de maio, por exemplo, o último fin de semana de maio, non sei se... Pa non deixalo moi alá, porque é certo, a ver, eu son como... Eu penso igual que Xurxo, é dicir, nos estamos xogando moito en octubre, non podemos andar de chiste, non, dentro de 4 anos, a ver, non. Nos estamos xogando moito, e creo que este afluente dese río ten que estar preparado tamén para o río. E o río ten que estar preparado para octubre, entón, eu non o prolongaría máis alá do 26 de maio. O Asamblea Constituinte, saberemos de... Eu creo que temos claro todos que queremos unha ferramenta política. Que iso non significa un partido clásico, ni significa que iso non poda acoplarse a un proxecto de cooperación política con outra xente, chámese... A mí o lésico, que menos me preocupa, se se chama frente, partido, convivencia ou compromiso, como valenciano, pero sí que é un espacio común, plural, non? E eu creo que deberíamos de telo
pechado o, noso, o nosa parte do espacio 26 de maio. E os outros que fagan a súa tarefa, cada un ten que facer a súa tarefa, non, non, nos temos que facer a nosa. E esa é a miña proposta de cronograma, non sei se pode valer ou non, pero bueno, o punto clave vai ser o 3, como logo se encarga de cada cosa, porque claro, non pode ser el hombre orquesta que vai a portar aquí. Este punto, que é o de sumando sinerxias, Alianza Nacional e Redes, aí aparece 4 epígrafes por un novo proxecto común de Esquerra Nacional, transversalidade para defender o ben común, fortalecer as converxencias da Esquerda Verde, redes estatais, europeas e globais. Abrimos, se queredes, un turno. Xavi. A ver, enlazando co que dixo ahora Xos, eu creo que deberíamos de... Son 4 niveles diferentes, non sei onde estás. Sí, sí, aquí, aquí. A ver, eu creo que... 4 niveles diferentes que requieren 4 traballos diferentes, inda que os poda facer unha comisión de relacións de política de alianzas, ou como lle queramos chamar. Pero unha cosa é o novo proxecto común da Esquerda Nacional. Que, a ver, eu creo que ese vai dirixido fundamentalmente aos sectores que hoxe se están marchando de Lega, máis os que se poden incorporar, como nós, de fora, ou outra xente que se queira incorporar. Eu quero dicir que nós debemos aí defender a máxima pluralidade, tendo sempre en conta dúas cousas, co epicentro é Galicia e que aquí non hai partidos guías, que isto é un espacio plural aberto e amable, onde a xente conviva pluralmente e tal. Pero despois está outro que decías ti, claro, é previsible que nin o PSOE nin Esquerda Unida entren en ese espacio común, non, tampouco nos vamos a engañar. Pero hai un ben común que hai que defender e ese é o traballo que empezou a facer a iniciativa Ben Común, de transversalidade, porque para parar as políticas da dereita fai falta tamén o PSOE e Izquierda Unida e outra xente, digo estes dous porque son aparentemente os máis e os movimentos sociais e tal. Entón eu creo que aí debíamos de ter un segundo aspecto de traballo en defensa do ben común de outras características, claro, non tanto de consolidar un espacio para unhas eleccións en outubro e tal, sino un espacio máis de traballo común sobre elementos de defensa do ben común. Non sei se nos corresponde a nós. Unha das cousas que fixemos na última Asamblea do Ben Común, os que estábamos, porque ali surdiu este debate de Ben Común xa cubriu unha etapa, debemos de disolvela ou non, porque unha maioría xa apostábamos por construir este ferramento, tal, foi mantela, porque entendíamos que esa ferramenta do Ben Común debía ser a que capitaneara de alguma maneira ese espacio, ese traballo de converxencias que fan falta. Non? E entón eu creo que aí nos debemos de ser uns máis, ter algún tipo de iniciativa, obviamente, pero creo que lle corresponde ese papel en ese tema debe ser a Ben Común, para iso sigue existindo, e nos darlle o noso apoio a todas as iniciativas, colaborar nesas iniciativas e ser un interlocutor máis desas iniciativas. E logo está o tema de construir este polo máis amplo do que o xe, non? É dicir, como ser capaces de converser con outras experiencias ou iniciativas da Esquerda Verde. Non hai moitas, é verdad. Pero eu non me... A ver, outro día, cando redactábamos isto, eu estaba pensando... algún pode pensar que cando falamos de Esquerda Verde estamos falando de eco do Partido da Terra ou de non sei que. Eu non estou pensando en eso. Eu estou pensando en moita xente que, por exemplo, está máis Galicia, ou en Esquerda Nacionalista, ou en outros sitios que se define socialista do século XXI, e, por tanto, quere incorporar tamén os elementos de sustentabilidade. Entón, eu creo que hai que seguir traballando en converxencias dese tipo, non só mirando para os grupos ecoloxistas ao uso, sino tamén para outros grupos que, sendo da Esquerda Renovadora, podan dar. A ver, unha das experiencias que podíamos, ou que debemos, ou que podemos aprender de outros movimentos da esquerda europea, incluída a Iniciativa para Cataluña, como desde un orixen da esquerda tradicional se chega a un ecosocialismo, non? Pois ese camiño, eu estou convencido que aquí tamén van a dar moitos e moitas, é dicir, incluso grupos que hoxe non se definen así, co tempo, porque a transitoria vai en esa dirección, vai incorporar o tema eco a seus caracteres socialistas ou máis tradicionais, non? Por iso digo que cando pensemos en fortalecer o noso espacio, ese espacio que hai que publicitar, non pensemos só en grupos marginales, non? Te acordes que tuvemos este debate cando o nome,
E Codeco sona minoritario. Bueno, Codeco sona minoritario aquí, en Finlandia y en Alemania no sona minoritario. Pero no trabajamos en Finlandia. Bueno, sí, sí. Los empresarios esos no quieren mandar a Laponia a trabajar, pero no, somos, no trabajamos aquí, no, hablamos aquí. Lo que me refiero es que ti podes construir un espacio de la izquierda verde minoritario o queres construir un espacio de la izquierda verde amplio. Eso depende de ti. Lo que ti también fagas para incorporar gente, incorporar elementos de antigua izquierda que se renove, ¿no? Bueno, y por acabar, o de redes estatales europeas y globales creo que hay que trabajarlo. Después Jordi nos dirá si sí o si no, pero creo que ahí hay un espacio muy interesante que es el espacio plural, que son partidos nacionales, además, como Achunto o Iniciativa, sin ningún tipo de estructura orgánica, sino simplemente de coordinación de campañas, de intercambio de ideas, y que no obliga a nada, y te convierte en una sucursal de nada, y que puede servir para también renovar ciertas ideas, ¿no? El tema del proyecto amplio común. Digamos que ahí tenemos tres niveles distintos. El primer nivel es dentro de la Galiza, ¿con quién queremos empezar a hablar? Cuando digo con quién, quiero decir con qué partido, porque no solo se trata de partidos, también hay asociaciones, fundaciones, movimientos, organizaciones de todo tipo, que pueden coincidir, a lo mejor, no en la estrategia política, pero sí en los intereses o en las sensibilidades, es lo que queremos hablar. ¿Puede ser a través de Bencomo? Sí, no necesariamente solo a través de Bencomo, puede ser también complementado con un contacto directo desde Cogalguistas. No estoy de acuerdo que Esquerda Unida en Galicia no entre en una posible alianza estratégica. Sobre todo teniendo en cuenta quién está en Esquerda Unida en Galicia. Que es gente que vende temas ecologistas, en muchas cosas. Ainda que hay gente todavía del antiguo PCG, pero es cada vez menos. Concretamente en Coruña son más verdes que vermelhos. Después otro nivel es a nivel del Estado español. Es decir, ¿con quién queremos hablar? ¿Con Iniciativa? Perfecto, ya está aquí Jordi, se da un buen paso. ¿Con Compromís? Oye, Compromís no todos son iguales dentro de Compromís. Compromís hay mucha gente, con distintas sensibilidades. No, ¿en Euskadi? ¿Con quién? En Aragón, coa Xunta, o Xunta, como se pronuncia. No lo tengo muy claro. Es decir, hay que buscar gente que tenía intereses comunes, sensibilidades comunes, para que en un momento dado nos podamos retroalimentar de toda la información y de todas las iniciativas que esas organizaciones hacen. En el caso de nivel europeo, pues tenemos parlamentarios europeos del BNG. Ana Miranda es una parlamentaria que me parece que puede dar mucho show con el tema ecologista, pero también hay otros partidos dentro de ese ámbito ecologista, tanto españoles como de otras nacionalidades. Es decir, que tenemos que ver esos tres niveles distintos y actuar los tres. No centrarnos únicamente en que las elecciones son el 20 de octubre y tenemos que actuar para el Parlamento. No, la actuación es muy. Hay que ver más a lo largo del día. Las presuntas elecciones la entrada. Comparto que efectivamente si tenemos que reflexionar y acordar iniciativas de alianza, tenemos que pensar en todos los niveles. Lo que pasa es que tenemos que priorizar, ¿no? Tenemos que priorizar sobre todo porque somos pocos. Y a gestora que sale de aquí o a comisión promotora, pues vaya a tener una limitación también. De recursos, ¿no? De todo tipo. Entonces, a mí me parece que sin desbotar otras cuestiones, yo priorizaría en este momento a política de alianzas en Galicia. Priorizaría ahí, porque a que, por ser un ámbito territorial preferente y honroso marco natural de actuación, ¿no? Por lo tanto, yo creo que lo que teníamos era que definir dónde están las marchas. Se dice, con quién queremos hablar y para qué queremos hablar, ¿no? No es lo mismo hablar con las organizaciones políticas que hay en este momento, no es lo mismo hablar con las que
probablemente empecen a decidirse agora, e non é o mesmo falar para construir un proxecto que para construir unha alianza electoral, ¿no? Entón, eu creo que deberíamos definirnos nós claramente se o que queremos propiciar é un espazo que se caracterice por ser unha alianza electoral para as eleccións de outono, ou si, polo contrario, defendemos outro tipo de proxecto, ¿no? Eu creo que temos máis claro, como antes se veía, ¿no? Porque non queremos ser que o que queremos ser. Entón, a mí personalmente me interesaría máis pular, en que a promotora pulara, porque daqui outono fóramos quen de crear como mínimo unha alianza electoral, o máis amplo posible. Unha alianza electoral que pudera, entón eu aí non establecería máis, é dicir, eu estaría por unha alianza electoral o máis amplo posible. Por lo tanto, non desvotaría ni o BNG, ni desvotaría a Esquerda Unida, ni desvotaría a ECO, ni a NAMI. Unha alianza o máis amplia posible, con o mandato, etc. E dai, pues, probablemente non se consolide esa alianza, porque hai forzas, ou haberá organizacións, que decidan ir en solitario a unhas eleccións en outono, ¿no? Por lo tanto, eu pularía por construir unha alianza electoral o máis amplo posible con todo o mundo, porque o objetivo é derrotar a dereita, creo eu, que ese é o objetivo fundamental. Por lo tanto, temos que fraguar unha alianza o máis amplo posible, e en todo caso, quen quera quedarse fora dese proxecto, que señan as forzas que así o decidan, ¿no? Pero nós, como proxecto, deberíamos propiciar unha alianza, creo eu, unha alianza electoral o máis amplo posible, ¿no? Eu o digo porque en algún momento saleu, a mí personalmente non me interesaría ou non apoiaría reconstruir un frente como BNG, en absoluto. Es decir, eu creo que eso está fora do noso objetivo, facer un frente bis, ¿no? Eu creo que eso non se trata de eso, eu creo que en eso non coincidimos, ¿no? E tamén creo que tampouco coincidimos, o sea, tampouco estaríamos ninguén de nós por facer un partido tradicional. É dicir, eu non me vexo presentando a ecogaleguistas as eleccións de outono. Sinceramente, eu non me vexo facendo eso. Eu me vería como parte dunha alianza electoral o máis amplo posible, non? Unha alianza, e paralelamente consolidando o noso proxecto. Eu creo que é así, consolidando o noso proxecto sobre o decálogo que temos e desenvolvendo o que queremos ser, ¿no? Pero eu, daqui a outono, traballaría fundamentalmente por constituir unha alianza política, unha alianza electoral o máis ampla posible. E paralelamente, eu sí son partidario de que temos que buscar alianzas no ámbito do Estado e a nivel europeo, sin dúda, ¿no? Pero creo que o prioritario, cos que somos e co calendario que temos aí, o prioritario sería esa alianza electoral. Eso significaría que habería que iniciar contactos políticos absolutamente con todo o mundo, e eso ser o suficientemente abertos para facelo con todo o mundo. Eso exixe un esforzo moi grande, e que a Comisión Promotora teria que encargarse dese tema, e marcar plazos, ¿no? E tamén establecer plazos, os tempos son moi limitados, ¿no? E outra cousa que antes surdiu e que a mí me parece que é importante, con independencia de facer isto que estamos facendo, eu creo que a Comisión Promotora debería diseñar unha estrategia de comunicación. E aí temos xente que pode facer isto, ¿no? Porque Carmen pode facer e outra xente poden diseñar unha estrategia de comunicación que nos permita visibilizar o que nos defendemos na sociedade e non sair dicindo que fai o tempo, como decía Ricardo, ¿no? Eu creo que para eso sobra xente e sobran meteorólogos, de nós temos que salir para decir cousas diferentes, e para decir o mesmo que dice todo o mundo non deberíamos, non é necesario existir, é dicir, poñer o acento en cousas que os demais non van a poñer, ¿no? E que están no decálogo.
Eu creo que esa estrategia de comunicación me parece muy importante. Por lo tanto, eu priorizaría alianzas en Galicia cara a unha coalición, a alianza electoral, chámese, me da igual o nome, pero que agrupe a todo o posible frente a dereita, esa sería unha posibilidad, a outra sería a estrategia de comunicación que habría que facer, e eu priorizaría sobre todo eso. E hai outro aspecto que en termos organizativos temos que facer paralelamente, que temos que dotarnos de recursos ou buscar recursos para desenvolver a actividade política, que eso non se fai, eu creo que eso deberíamos plantexarlo tamén, non? É dicir, non se fai política se non temos recursos. Entón, eu creo que eso é outra cuestión que hai que ir facendo, como decía Xoán, nese círculo de tres pistas, porque efectivamente en todo hai moitas cousas, non? Eu é como vexo, non? Os humanos económicos e máis son limitados. Hai que ir a buscar eficiencia. Eu tampouco manter unha comunicación con outros partidos, outras organizacións de fora de Galicia, hoxe en día non costa tanto, nin tempo, nin recursos, porque internet está aí, é fácil estar en contacto con iniciativa, con las... Entón, sí, priorizar o que temos que facer en Galicia xa, porque hai esas prisas, pero non olvidar o outro. Antes de darlle a palabra a Kiko, que me parece que pediu, quería dicirvos que esta xente que se incorporou agora, todas xuntas son das mocidades nacionalistas galegas, non? Que se incorporaron. Kiko. Bueno, eu coincido un pouco co que dicías ti, de que hai que priorizar. Vamos ver, a cuestión é que eu penso que para, se quere, bueno, chegar a un proceso electoral con algo, eu penso que unha das cousas que deberíamos priorizar é o programa. O sea, eu creo que habría que ir traballando en eso de alguma maneira, porque eu creo que é unha, seguramente, a mellor me equivoco, pero seguramente poda ser un das nosas debilidades en este momento, ¿no? E seguramente, sin duda ninguna, é por onde se van a centrar os ataques. Pero ao final, que creedes, ¿no? Bueno, pues, entón, eu penso que algunha das diferencias que temos, por lo menos as diferencias que llevamos moitos anos militando na esquerda nacionalista, ¿no? Son en estes momentos ainda o BNG, pero algunhas das diferencias que vemos é que o que aquelas cuestións máis, digamos, novedosas dentro do discurso tradicional da esquerda están marxinadas. Eu creo que tanto en este foro como no foro tratamento dos irmandiños, a nivel social, normalmente coincidimos tanto no ámbito de a soberanía alimentar hasta as cuestións de a economía decrecente, ¿no? Que se chama, ou as cuestións da banca ética ou dun novo modelo de financiamento, ¿no? Para unha sociedade en producción. O sea, eu creo que moitos pues, nos quedamos abrallados e foi a mellor dos momentos en onde máis distanciamos a posición oficial da esquerda dándose todos un pouco un abrazo en torno ás cúpulas financieras deste país, non? Cando había outras persoas, mesmo dentro do BNG, que estaban dicindo pues, outro modelo, non? De financiamento. Pero es que ademais hai outros máis ainda, como é a banca ética, non? Que non sei por qué, normalmente non se suele acoller dentro do discurso oficial das organizacións de esquerda. Entón, eu penso que hai que ir pensando nas cuestións programáticas, nas cuestións, evidentemente, ecologistas, que estemos moita xente que mesmo San Bruno un día escribió un artigo sobre o territorio e tal, ¿no? Que está moi ben, e eu penso que eso que se aquí recollendo e facer o propio e marcarlo como distinto cara aí, ¿no? E despois, evidentemente, en torno a eso tamén é como podríamos ir nucleando esa política de alianzas que eu, francamente, en ese sentido son optimista na cuestión radical que significa de sustentar esta nova visión e na cuestión dialética. Non creo, hoxe en día, que podamos esperar que vai ser cuantitativamente moi numerosa. Independentemente da crisis que teñen os organizacións da esquerda, esas organizacións van a seguir aí fortes e van a ser realmente
O sea, pero aí é o seu problema, non? En todo caso, no, eu creo que nós o que temos que ofrecer, pero claramente, ese modelo alternativo, e para iso é traballar esas tantas cuestións programáticas que nos distinguen. Juan. Sí, yo creo que también, de las gestiones políticas necesarias que desde esto que estamos poniendo en marcha tengan con otras organizaciones, el término de relaciones es un tan amplio que no se le puede poner mucha límite tampoco. Es decir, no creo que tengamos que quedarnos en la definición de que un grupo de gente de cogaleguistas se reúne con un grupo de gente dirigente de otras fuerzas políticas para intercambiar opiniones, no le hemos descubierto la pólvora. Si nos unimos en un proceso político, seguramente que sumamos más esfuerzos y tengamos más repercusión, ¿no? Al final. Y vendrá la pregunta después de, pero nos unimos sobre qué, no, no para qué, sino sobre qué. Evidentemente compartiremos aspectos, pero habrá matices en los que no. Por eso no somos todos la misma organización, ¿no? Entonces, como digo que de aquí nos vamos a salir, vamos a ir todos y todas hablando de este tema con más gente, con nuestra gente que conocemos. Y eso va a ser inevitable y creo que también son malas relaciones políticas. Incluso creo que también sería conveniente no desaprovechar la idea de que en este espacio pudiera haber gente militante de otros partidos políticos, por decirlo así, tradicionales. Creo que tampoco nos vendría mal que en esos partidos políticos fuera acabando también esa idea de engrase, como decía antes, como que decían. Pues yo abriría el marco de las relaciones no solo a lo que es el marco popular, por decirlo de alguna manera, sino al marco general. Pero lo condicionaría y al mismo tiempo, de lo que hemos hablado antes. Y el esfuerzo está ahí. No creo que tengamos que definir un proceso de propuesta política propia como ecogaleguistas, sin más, sino de propiciar un espacio de debate amplio y de personas, no de siglas, de personas que participan de siglas, sí, pero que sean personas, en el que definamos o alcancemos conclusiones que luego sirvan a las fuerzas políticas con las que nos tenemos que relacionar, si les interesa, que yo creo que puede ser un crisol o un medidor, un indicador de lo que puede ser el futuro más inmediato, y que esas conclusiones puedan servir para formular o una alianza política hacia las elecciones o otra cuestión, o incluso más amplio que una alianza de siglas, sino una alternativa más allá de organizaciones, ¿no? Que también las tenga en cuenta. Pero es importante que no nos quedemos solo en el frente de las relaciones. Es importante que... Yo sé que a veces es complicado, ¿qué más? ¿Qué primero, ¿no? Nos relacionamos y luego nos ponemos a trabajar las ideas en común, o planteamos ya una previa de ideas que puedan servir de reclamo a ver si coincidimos, porque si no, porque vamos a lo mejor hay que mirar para otro lado, ¿no? Entonces, yo creo que la idea del encuentro es crucial para este espacio, por una razón, sobre todo por la política. No queremos ser un partido al uso, de hecho ya se ha dicho, queremos ser mejor un espacio, un sitio donde podamos converger y donde podamos aportar, ¿vale? No queremos ser, o por lo menos yo no quiero ser, o jugar a hacer otras cosas, no quiero ser una asociación ecologista, creo que ya las hay, con muchas más posibilidades que nosotros, y no quiero ser tampoco un movimiento desorganizado, porque también los hay y cumplen su función. O sea que, quizás si somos capaces de servir de esa grasa, me gusta la expresión, que permita permeabilizar todo lo que está en línea con lo que estamos planteando superficialmente hasta ahora, pues ya habremos hecho bastante. Y si eso lo concretamos en unas tesis políticas, en un encuentro que participe un número muy importante de gente, no porque tengamos que caer en los tópicos de los medios de comunicación, ¿no? De asistentes a manifestaciones, esas cosas, pero si al encuentro que estamos hablando, en vez de ir 30, 40, 50 personas, van 200, 300 o así, y se propicia un espacio de trabajo de elaboración colectiva que permita que, aunque haya mucha gente, todo el mundo pueda tener un papel, posiblemente esas conclusiones no puedan pasar desapercibidas para nadie. Y quien quiera obviarlas, pues esa es su responsabilidad. Creo que las relaciones políticas son cruciales, pero con algo con el que podamos convencer. Y yendo más allá de lo que puede ser nuestras fronteras, en el Estado y en Europa, pues de la misma manera. Pero yo creo que también ahí hay que ser práctico, ¿no? Ahí, aparte de las nuevas tecnologías, que son una herramienta y tienen que ser un soporte, ya hay mucho andado, ¿no? De hecho, el que esté hoy aquí, Jordi, es un hecho, ¿no? Hay andado en el sentido de que tampoco es igual que yo estuviera aquí o nos mandara
un email o incluso una videoconferencia. Yo, por más que las nuevas tecnologías sean una herramienta, todavía me sigue gustando, a pesar de que me cueste parking y me cueste gasolina y peaje, ya veremos si podemos hacer más. Me gusta verme con la gente en una sala y hablar y echarme un rato, y a lo mejor si no me ha quedado claro, salirme fuera y digo, oye, me lo explican mejor, y más que nada para parar, ¿no? O sea, esas cosas son importantes, ¿no? De ahí que también tengamos que enfocar lo del trabajo político nuestro y las relaciones en un plano también personal, ¿no? No hay nada excluyente, las herramientas son para reforzar, tenemos que optimizar también los recursos, los individuales también, que no vivimos del aire, y nada más. Una cosa que me parece muy importante, cómo nos vamos a constituir este 26 de mayo, o que tenemos claro que no vamos a ser un partido uso, pero eso deja claro que no queremos ser, pero no lo que queremos ser, ¿no? Y reflexionando ahora, mientras escuchaba, me daba cuenta de un detalle, de que as nuestras relaciones nos definen, tanto cos que nos llevamos bien como que nos llevamos mal, ¿no? Es un poco a nuestra forma de encaixar no entramado, va a ser segundo cómo esté ese entramado, ¿no? A peza do puzzle que encaixa e que une dúas partes do puzzle depende tamén das dúas partes. E eu creo que a nosa forma final tamén vai vir dada polo panorama político que nos atopemos cando este proceso vaya máis claro, final. Se van a facer esa función de graxa, esa función de peza que une unha cousa que me parece moi novidosa, é estar dispostos a moldearnos. Outra idea que me xurdía era que aquí todos falamos de relaciones moi formales, ¿no? De encontros, espazos, alianzas. Pareceme señal o objetivo de chegar a unha alianza electoral para as próximas eleccións, pareceme algo realista e concreto. Pero tamén recordaba, me veña a cabeza, pasados 25 de xullo, no cual, se ti querías celebrar nun entorno algo político, teñas que elexir a celebración de que partido ibas, non? Cando eso, en teoría, era unha festa de todo galeguismo, de todo nacionalismo, de todo, e teñas que coller e decir que me vou a tomar o churrasco aquí ou a outra puta, non? Que son xente que non, que están celebrando o mesmo, pero que non tal. E simplemente quería poñer unha nota de color e decir que podemos comer con todo o mundo e que os espacios informais, os espacios de encontro son un intercambio de ideas bestial que en principio parece non apreciarse, pero pode marcar a diferencia. Lo vacío nos molesta que vengades a coller, Pois eu vou se facer caso. Si esto for un partido tradicional, ni de coño tamén. Digamos. Bueno, tenga palabras, Xan. Non volvamos co partido, porque eso foi na primeira parte. Vamos a ser un partido non tradicional, pero non vamos a ser un grupo ecologista. Para eso xa está la regala. Con la terra, con la cosa. Mira, xa ti, obviamente, non me mira la vida. Sobre o tema da Mian, eu insisto, como non salgamos da Guerra Fría, estamos nunha nova etapa. Vaise dar durante un tempo unha certa permeabilidade de espacios. Antes decía que eu estou no BNG, estou aquí, non pasa nada. Eu estou en contra de Madrid, non estou no BNG, estou aquí. E cada un, ele está en Mergalice, van a expulsar e está aquí. Non pasa nada. Non pasa nada. Ben, era unha broma. Hai permeabilidade e ten que seguir. E
eu creo que durante un tempo, cando menos nos temos que manter esa permeabilidade, non volver ao modelo de Guerra Fría de compartimentos estancos. A xente se vai ir, si, a ver, eu entendo este proceso como un proceso de creación dun espacio común, xa sabemos o que non queremos e as líneas vermelhas que non queremos cruzar, é dicir, non queremos partido guía, non queremos frentes espacios competitivos dentro dun modelo de compartimentos estancos, pero ademais, como decía Lino Braso, o día que presentamos en Coruña, somos xente educada e sabemos negociar e dialogar, non pasa nada, e teremos que ceder, tamén temos que saber o que somos, non somos o centro desta historia, somos unha parte periférica neste momento, pero penso que as nosas ideas vayan avanzando. Ben, e entón, en ese sentido, non me, ni me quería moito a cabeza con poñer muros que non necesitamos poñer, se os poñen outros, se os poñen outros, e tampouco me comería, non me entraría nesa dicotomía que hai que facer, se falar polas bases ou falar... Vamos ter que facer as dúas cosas, e no punto seguinte vamos ter que decidir un grupo de alguma maneira de 2, 3, 4 personas que leven esas negociacións con Irmandinos, con Esquerda Nacionalista, con Mediolito, con quem faga falta. Porque é verdade que hai un traballo comarcal e de tú a tú que hai que facer ca xente, pero e xa se está facendo, pero chega algún momento para establecer un espacio para representarse cos outros colectivos e reunirse e dicir o que sí, o que non, hasta aquí non, e este é o programa, isto acepto, centro galeguista sí, centro galeguista non, e todas estas tarandajas. E iso, por moitas formas novas de entender a política, se fai, e sin unha delegación que se reúna con outra delegación. Vamos ir todos ali, a cada unha desbravar, e como facían algunos mítines, non? Entón, que non é incompatible, non? É dicir, que despois vamos ter que decir seguramente un grupo que leve esas negociacións, e iso non impide que todos os que estemos en un espacio cobalista tamén vayamos como xa estamos facendo, porque somos parte deste... Eu creo que non somos aínda conscientes que xa somos parte deste proceso. Non é que hoxe vamos a decidir que vamos a participar nun proceso, que xa levamos participando neste proceso a tempo, consciente ou inconscientemente. Entón, eso é unha dinámica que vai seguir así. E despois hai unha cosa, a ver, eu creo que xa é a nosa prioridade. En este momento que se está... o que nos estamos xogando esa gran alianza nacional galega para rachar a hexemonía do PP. E despois veñen as outras, quero dicir, e cada cosa ten que estar ao seu nivel, e obviamente que con PSDG, con Izquierda Unida e con outros va haber que entenderse, pero cada cosa deberíamos de saber si tiene o seu nivel, porque no fondo tampouco vale a pena facerse esquemas que logo non van a funcionar, non? Por moito voluntarismo que lle damos e digamos, vai falta un 30 amplio contra 30, o PSOE se vai seguir presentando como PSOE e nos vamos a ir por outro lado. E se nos podemos entender despois, mellor que mellor, pero tampouco seamos ilusos, non? Porque non, ni ilusos ni contracorrente, porque eles tienen unhas dinámicas diferentes que nós non temos, non? Entón, eu creo que non é No. Insisto, non é incompatible unha cousa con outra, non deberíamos de decir, bueno, vamos a traballar a base sin traballar as cúpulas, non, a ver que reunirse polas cúpulas e a ver que reunirse polas bases, non di que eres chamar cúpulas polas delegacións de intermediación ou como di que eres chamar, non, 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 non. É dicir, ten que ser unha xestora tamén plural, equilibrada, é dicir, de homens e mulleres, de tradicións, non pode ser moi amplia, porque non sería operativa, pero sí que sexa representativa do que queremos ser, do que somos e do que queremos ser. Eu avexo desa maneira unha xestora que teña capacidade para organizar e poñer en marcha o cronograma que aprobamos, ao mesmo tempo que seña capaz, que teña recursos suficientes, pois, para establecer as prioridades que son importantes, ¿no? Polo tanto, unha xestora plural, unha xestora representativa, unha xestora equilibrada e que teña tamén certa capacidade para iniciar as funcións que lle encomendamos, de interlocución política no ámbito que definimos e tamén de traballo nas comarcas, etc. Eu creo que
eso, eso debía ser o modelo de xestor. Non o falei con xa, por lo tanto, o mellor non decidimos, pero ese a mí era. Seguro que sí que decidimos. No, me toca a mí, me dixo alguén que este tema preparar. A ver, sí, a ver, en este momento hai un grupo promotor que somos 30 persoas. Eu creo que non hai que elixir nada, hai que transformar en xestor e seguir o proceso aberto, non? A quen se quere incorporar neste proceso de 3 meses. Porque ademais hai algúns que están sin, que non van a aparecer públicamente, pois están indo na clandestinidade e creo que van ter que seguir na clandestinidade por menos 15 días. Entón non pasa nada, eu seguiría co proceso aberto, non? Somos un sector aberto, quen quera incorporarse ten as portas abertas. A mí me preocupa outra parte, que agora se nos ocurre encima, que nos acabamos de cargar, que non me recordaba moi fora, que sí que necesita 3 ou 4 elementos que se non non afogamos. Entón, a ver, a mí me dá que... Iso comentei co resto do Consello Promotor, que a mí non me importa seguir facendo as labores de coordinación, pero creo que a portavocía do grupo debe ser máis coral, por menos incorporar 2 persoas máis. Eu tiña en mente, tampouco vou a negar, que tiña unha medio proposta de que tanto Manolo como Chus, polo, máis que nada polo papel simbólico que xogan neste proceso, foran con portavoces conmigo, por lo menos, si queremos seguir manteniendo esto, porque además una de las tareas va a ser este trabajo de alianzas y tal, y creo que ellos tienen que estar en ese trabajo por arriba de alianzas, como lo va a ser, ¿no? Pero claro, después tenemos temas de elaboración cultural, que estabas a Covesol, ¿no? Y Sandrusa se marchó, ¿no? Sí, pero que no... Quedó entregada la causa, ¿no? Sí, es como evidentemente, Y tenemos que poner una estructura en marcha, que eso requiere organización, finanzas, comunicación, lo que decía. Porque además, una que tenemos que lanzar mensaje, pero otro que nos van a venir a preguntar, ¿no? Eso lo que va, es que se nos están llamando para todo este proceso que está haciendo. Bueno, a mí sí, eso. Esas cousas, non? Dicir, por un lado, manter a xestora aberta, transformar o que era ahora o Consello Promotor en xestora, máis que se quere incorporar. Non me importa seguir facendo, non se digades que non, coordinación, pero que se sumen, cando menos, Manolo e Chus a portavocía coral, ou se non queren outras persoas, pero creo que deberían de querer. E logo, aparte desa comisión de relacións políticas que podemos facer os tres, que haya unha de xente que traballe o tema de organización e finanzas e xente que traballe o tema de elaboración de ideas, non? E aquí temos xente moi boa, como Mariló, como Sanduro, como Alexandre, como, bueno, e quen queira se marxe, non teño que dar nomes, ademais. Pero me parece que debe de ser... Podemos crear núcleos desas comisións de traballo abertos e que cando se reúnan, pois quen queira ir, que participe, e se hai debates por internet, pues tamén que se informa toda a xente para que todo o mundo poda aportar, non? É dicir, que coa máis, a ver, o esquema é coa maior abertura posible, internamente entre nós, pero tamén a quen se queira sumar no proceso. Eu creo que con eses principios... Pero bueno, me preocupa da organización e finanzas, porque iso vai ser un xollo, porque dicen, hai que ir a Ferrol, hai que ir a tal, e eu xa me beso dun lado para o outro, non me orquestra. Tampouco é plan. Onde escribiu xente de Lugo e de Monforte que fóramos a Lugo, a ver por que a Lugo e a Monforte non fóramos. Bueno, pues non fomos porque non fóramos. Eso non é... É o que quería dicir. Eu non sei como me equiparas con Manuel. A verdad, non... Creo que a diferencia de niveles é demasiado grande, pero bueno, si non había nada máis alto tamén, non teño problema, pero xa aviso, o meu nivel é moi baixo. O sea, que, e máis comparado con él. Non teño problema. Eu, si hai que facelo se fai, non? Ahora, eu teño moito traballo no Seminario de Educación para a Paz,
son a cabeza visible de él, e tampouco me gustaría facer, digamos, dobles militancias de portavocías e tal, ¿no? E confundir. Ahora, eu participar na comité de relacións e entrar nos traballos que haya que facer, non teño ningún problema. E, quero dicir, se me chaman, falo, pero non plantearme ser outro portavoz deste, ¿no? Eu creo que está ben. Os dous estades magníficamente, ¿no? Eu, se queredes, axurro e colaboro e me deis usar, pero nada. A primeira dimisión. Non é dimisión. Ponte, unha cousa é ser a cara pública desto, que non quero ser a cara pública desto, de ninguna maneira, porque eso entraría en contradición porque...